Muros mantén o ritmo de traballo coa adxudicación de diferentes obras, saneamento en Agrocobo, mellora de estrada en Baño ou a renovación da área de lecer da Abelleira son obras que se desenvolverán no municipio. As melloras non se deteñen no verán, polo que os traballos e as obras continúan a darse nesta época do ano. O Concello de Muros está a desenvolver diferentes actuacións que se unen ás que xa se remataron ao longo do exercicio. O que máis se ve son as obras e nós seguimos sacando obras día a día. Agora mesmo acabamos de aprobar a adxudicación definitiva do saneamento en Agrocobo en Esteiro. E están xa listos tamén os expedientes da licitación da mellora na marxe da AC550 en Baño, o primeiro tramo é unha obra moi grande que temos que dividir en tres fases, e o primeiro tramo inicia agora a fase de licitación, así como a área de lecer tamén de Abelleira. Para nós as áreas de lecer infantiles son indispensables porque a rapazada do noso concello ten que ter zonas de calidade nas que poder pasar tempo ao aire libre. E sostén que é deber das administracións locais dotar os municipios dos espazos adecuados para que a rapazada poida desfrutar ao aire libre. Estamos facendo un esforzo moi grande en adecuar polo menos un parque grande en cada unha das parroquias do noso concello. Imos nese camiño e eu creo que o estamos conseguindo. Agora sae a licitación, estamos preparando a licitación xa da área de lecer da área de lecer de Baño, perdón, de Abelleira, está en tramitación a área de lecer do Furón, estamos rematando xa a obra de Outeiriños, que ten xa un proxecto dunha área de lecer interxeracional. Para toda a zona próxima ao edificio que se rehabilita para este fin. A nosa idea é que convivan os máis cativos cos máis maiores, tendo unha zona de xogo infantil e unha zona biosaludable, ademais dunha zona de descanso na que plantexamos a colocación de mesas de xadrez, de parchís e demais para poder pasar tempo de calidade ao aire libre. A alcaldesa de Muros garante máis investimentos para dotar dos espazos necesarios ao municipio para desfrute da veciñanza.